Opa, xentiña da boa! Ai, o forno, un intre, hoxe a receita non é de forno. Non, entón para que o prendes? Bueno, esa é boa pregunta. Para que o prendo, non? Pois mirade, imos traballar hoxe. 150 está ben porque se vayan facendo despaciño. Vou levar daqui unha fonte para o forno. Esta chéjame. Esta chéjame ben. Imos a torrar un queixo. Un queixo curado que teño aquí. Imos relalo e con eso imos a facelo crocante. Xa fixemos algunha vez, o fixemos con xamón e tal, de como facer o sal de xamón e de como facer este tipo de cousas para que queden crocantes. Bueno, a historia é, eu voulle encargar a Rafiña que me traia obleas, porque chejáronme un merlo, veume aquí e me dixo que hai unhas obleas con sabores e tal, que si remolacha, que si tomate, que si non sei quera. Veña, vai a buscalas e non sei. E pero non sei onde hai, macho, búscate a vida. Cando me veñan, vamos a facer 2 petiscos hoxe. Hoxe, 2 recetas no mesmo programa. Vai ser moi divertido. Xa fixemos cantidad de veces para facer os petiscos, que vou non facer máis veces, de ir por aí, de traballar de como facer un bocate un poquinho especial, como facer este tipo de petiscos e demais. Parece moi interesante, porque ademais eu creo que a tendencia se cada vez máis, sobre todo nas ceas, xa non é sentarse con un garfo, con un coitelo e un prato e tal, non. Agora as ceas son un poquinho máis informais, son un poquinho máis lixeiras, entón traballamos un poquinho máis na casa, na forma de elaborar os pratos, con eso, con petisquiños. Vai a ir un quente, que é isto? Unha cebola, un pemento, un allo. Aquí teño atún fresco e queixo. Vale? Así, se lle encargamos unha oblea de tomate, temos unha pizza, prácticamente, non? Con un pouquiño de alfábega e tal, que xa temos aquí, xa temos unha pizza. Aquí vai un petisco quente e aquí vai un petisco frío. O frío cunha latiña de berberechos. Uns berberechos aquí temos que, desde logo, o produto que temos en conserva hai que sacarlle partido porque é brutal, moi ben feito, moi ben elaborado e dan co sabor. E sobre todo temos aí ao lado, hai que sacarlle tamén que temos aí as mulleres e os homes traballando durante todo o día enlatando aí para sacar este produto e hai que sacarlo para adiante, que non vayan a comelos por ellos de fora, que nosotros tamén. En vez de coller, abrir a latiña e tirala xa nun plato, o que facemos é un petisquiño todo en frío con cebola, aguacate, que vai como base. Imos relar unha cenoria, imos exprimir un pouquiño de lima. Temos aquí un pouco de millo xa cocido. Ben, coandro, xenxibre e medio chile, un chile que vai a levar. Isto opcional. Fáltenos as obleas. A quen tengo que chamar para conseguir as mellores, e encima poñemos difícil, non? Con sabores, obleas e con sabores, nada dunha calqueira de sabor neutro, despois puñitío sabor, non, aquí con sabor. E con ese sabor imos a casar estes dos ingredientes. Chamamos o gran Rafa Durán. Veña, Rafa, amigo, onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, oído en barro, chef. Se queres obleas, eu vouche levar xacobleas, que para iso estamos en ano xacobeo e eu son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E aí vai un chiste culinario, que é un café que sale do cárcere, un expreso. Pilar, graciñas por recibirnos, sobre todo. Gracias a vos. A min o cociñeiro mandoume que lle levase obleas, pero ti tes xacobleas. Que é isto? Teño xacobleas, pois xa o di o nome. Son obleas, pero moi galegas e cun toque que só temos os daqui, claro. Adicaste en exclusiva a facer as obleas neste obradoiro? Sí, bueno, xa dende hai 3 anos estamos facendo obleas, empezamos por unha gama e parece que está gustando moita xente e seguimos ampliando o produto. Isto non ten fin porque ten moitas posibilidades. Bueno, estamos falando a oblea, iso que dan na igrexa, non? Cando vas esa é a consagrada.
Esa Está ten que feita do pasar mesmo. polas mans do sacerdote. Ata aí Sí. é oblea, é un ingrediente que efectivamente pois, é moi rico, é moi versátil e que as mismas monxas pois, comían mentre se facían. Claro. Amiga, sí, eu de pequeno iba onde as monxas ali en Baiona a coller os recortes. Eso. Que non era o boas que estaban, eran, non sei, porque sí. Sin embargo, ti aquí estás facendo obleas con sabores. Sí, empezamos combinándoas pois, pensando en platos dulces, e facíamos de cacao, de canela e xenxibre, de café ou de te matcha, e agora xa temos as vegetais. Os cociñeiros que traballan con elas xa nos piden platos pois, para combinar con salados, con peixe, con ensaladas, con carnes. Entonces, pois nada, combinamos fariña, auga e tomate, ou con espinaca, con remolacha, ou xuntamos varias especias, xuntámolas coa fariña e así temos obleas Tex-Mex, un pouco picantes, ou bueno... Obleas Tex-Mex. O que te poidas imaginar, podémoslo facer. E como é que ingredientes levan? Dixeches auga e fariña, xa está. Auga fariña é unha mestura de especias, comino, clavo, canela, pimentón, dulce, unha combinación de especias que lle dan sabor e que non necesita aromas nin nada máis para ser un produto de 10. E faz a mestura e a continuación que vai a unha grella, ou como se chama é como iso? unha filloeira, é unha draga, un forno, unhas planchas quentes a 150 grados, e o que fan é cocerse durante un minuto, evaporase a auga, e así xa temos unha oblea crocante e super sabrosa. En quente, unha pasada. En frío, conserva o sabor e podes facer moitas cousas con ela. Quedanse así duras ao momento? Ou hai que deixalas? Resesas. Quedanse duras un momento, sí. O que sí que é necesario conservalas enseguida, porque senón o aire perden o crocante e póñense un pouco resesas. Dixeches así por riba algunha receita, concreta un pouco máis. Dime unha receita para que a Xoanqui lle veñan as ideas. Xoanqui van lle vir ideas, seguro, e non lle vai chegar un programa para facer, pero pode facer canapés, pode facer milfollas, pode combinalas con ensaladas, pode metelas ao forno, bueno, de verdad que estamos desexando saber o que vai facer con elas. Eu tamén. Xoanqui, váleche? Vale perfectamente, por favor. Claro, xa sabía eu que sí. Graciñas, Pilar, aí chas mandamos, amigo, e dabo a conta delas. A ver que fai. Veña. Moitas grazas. Pois sí, señor, xa as provei, Toda razón. Saben o que din que saben. Mirade, estas son de tomate, estas son de espinaca, estas son de remolacha. E de verdad, sacas, a probas e dices, efectivamente, están moi boas. Acabo de descubrir unha cousa, porque eu nunca traballera con elas, de que se poden meter no forno, non o sabía. Porque con isto, que íbamos a facer unha pizza, eu o que vou facer agora, para non metelas no forno, é relar este queixo, que é o primeiro que íbamos a facer. E así vai levar o sabor todo da pizza, pero non vai ao forno. Ora, moi interesante eso que acaba de decir, moi interesante, porque, cuidado, si hasta ahora había posibilidades de facer petiscos, isto xa acabou. Si hasta ahora había posibilidades de facer petiscos, metendo no forno aí as posibilidades multiplícanse, vamos. Mi madriña. Bueno, moi ben. Aí, cortamos. Así asentadiño, e tiño un regador por aquí o teño. E imos facer así, mirade. Queda moi gracioso así o queixo. Moi chulo, non solamente para este prato, para empratar calquer outro, e sempre de agradecer, Sempre hai que facer por máis, porque a xente, gustalle. Oye, que queredes facer en obleas, redondo, en vez de así, o longo, vale, tamén. É como vou romper todo, pois entón dame igual. Como facelo, si redondo, cuadrado, dame igual, dame exactamente igual. Entón facemos así, eu casi os fajo para que vexades como... Vale, non ten por qué, pero ahora, se facemos así, poñemos isto para aplanar un pouquiño. Imos ao forno? Veña, imos aló. E aí que quede, que vaya deshidratando e que vaya torrando. Dentro de 15 minutiños voltamos por aquí, que ha de estar listo todo xa, Perfecto. Relador, fora.
Queixiño, déixame quedar por aí. Cudias, fora. Limpeza, por suposto. Tixola, adiante. Esta, chéjame. Ben, comezamos. Para a oblea quente, chisco de aceite de oliva. Cebola, allo e despois, no último, vai o atún. O atún xa sabedes, prácticamente non se cociña de feito, casi o vamos a facer casi que a tarteira fora do... a sartén fora do lume. A sartén fora do lume. Faise enseguida comeza a secar e despois, outro, é un consello que vos dou. Eu o que faría é fago na casa cantidad de veces o de pasar os ingredientes da pizza pola tixola. Eu facer un pisto e despois ese pisto metelo en riba dunha pizza, cousa máis rica non hai, E non precisas carne por ningún lado, pero faz un pistiño de verduras. E despois, bueno, aí lle metes sal, metes a pementa, pero metes o queixo. E despois ao forno non fai falta nada máis, está boísimo. Entón, vale, un pouquiño de sal. Moi ben, baixamos porque así danos tempo a traballar sin medo co resto dos ingredientes. Imos a pelar este alliño fora e teño o meu machucador de allos. Vale, collemos o machucador. Aquí está. Ben, dentro e veña. Mira que ben. E non manchei os dedos nin nada, Que maravilla. Voltiña. No 4 vou no deixar así, que vaya pouquiño a pouco, mentras limpo o pimento, que vaya pouquiño aos poucos. O pimento, proporcionalidade tamén. Aí vai. Isto fora, para aquí. Proporcionar, refírome de que con isto vai nos chegar, verdad? Eu penso que sí. Pimentiño, por suposto, en brunoise. Moi cortadiño. Moi picadiño, que nos entre aí na oblea. E que non saia por fora, claro. Vale, vale, vale. Ben. Bueno, ademais do pimento, podemos botarlle cantidad de cousas. Neste caso, por exemplo, podéis decir, claro, podemos pensar, oye, pois a pizza, para ter o sabor de pizza precisamos casi así como base, primeiro, unha base, non? Unha base, suele ser de fariña. Neste caso, bueno, falamos moitas veces da pizza pan, que usamos un pan normal para facer a pizza, non? Por lo tanto, precisamos unha base, que suele ser de masa, neste caso de obleas. E despois, o sabor identificativo da pizza é o tomate, quieto, está se me pasando tú, o tomate, o queixo, non pode faltar, e despois hai dúas ervas que identifican moito o sabor, que é a alfábega ou o orego. Por que digo isto? Porque partindo desa base, podemos botarlle como empanado o que queiramos. Que non queredes facela con este pisto, non o fagades. Que coredes e despois, home, foi un descubrimento, saber que se pode meter ao forno, que se pode meter así un gratinado, vale, é perfecto, estupendo. Pero se non, o que queiramos, vamos. Ben. E que me queda para isto? O atún. Que bueno ter preparadiño tamén, Que bueno ter preparadiño. Por suposto, isto que se vai arrostrindo así pouquiño a pouco. Que vai abrandando.
o teño no número 5, vou subir un chisco máis ao 6. Non lle vou engadir máis aceite, que se vaya facendo. Xa lle puxen sal, a cebola, así que agora imos co peixiño. Vale. Vai ser moito. Voulle botar aquí esta metade e despois esa outra vai para outra receta. Obleiñas pequenas, non podemos poñer filetes grandes, polo tanto vai todo moi cortadinho. Mestúrase moitísimo mellor os sabores. Como a oblea xa de tomate, non lle vou a meter, pero cuidado, que se queredes para ligar un pouquiño todos estes sabores, meterlle un pouquiño de tomate, por mí estupendo. Bueno, ahora entendedes por que isto ten que estar en contacto solamente, bueno, un minuto como moito na tixola, porque o atún, xa si cando facemos o ataque de atún e cando podemos falamos de 5 minutos e xa falamos dun tempo de cocción que supera, non, excesivo, cando falamos destes anaquiños así pequeniños, isto, bueno, comesa en cru. Por lo tanto, ten que estar o mínimo contacto. De feito, vamos a ver, né? Como retiramos a tixola do lume, engadimos isto e xa se pon branco. Xa está cocido, vale? Así que non vou a traballar con el, vamos a reservalo aquí e deixalo aquí aparte, hasta o final. Que ben ule, por certo, teño que decilo. Que ben ule este peixiño. Vou lavar un pouquiño isto. Ben. Aí está. E con esta, así me queda, vou limpar a táboa. Vale. Fora. Ese queda aí. Listo. Moi ben. Segunda, collemos un cunco. Este, que é moi bonito. Collemos a cenoria, pelámola. Que aquí a cenoria o que imos a facer é collela e cortamos así en tiriñas. Podemos facela, que de feito uno a facer co mesmo pelador, ou cortada en brunoas ou cortada. Afiamos o coitelo e tamén cortamos. Ou podemos facela así, mirade. En tiriñas xa fixemos moitas veces, así. Tiriñas moi finiñas. Para dentro. Para dentro. E xa poñes así. Moi rica tamén a cenoria. Miña nai, a pobre, cando éramos cativos, a miña irmá e máis eu, non? Fomos os dous que desde cativiños xa usamos gafas. Pero decía, claro, ai, a cenoria, para que os nenos teñan boa vista, a cenoria. Todos, non había un solo día. Non había un solo día donde a pobre non nos deron unha cremilla de verduras con cenoria, unha cenoria cocida, misturada con pataca cocida. Sempre, estaba sempre presente a cenoria na nosa dieta, desde logo. Con 5 anos andábamos con jafos así. 5 ou 6 anos, non tiñamos máis, Eu tiña, hasta a miña irmá non sei se con menos. Eu mellor tiña 7, bueno, se eu tiña 7, ela, como llevo 2, ela tería 5. Por aí ando conto, e mira que papamos cenoria. Miopes, somos miopes e punto. Non hai máis. Ninguén é perfecto, eu menos, tampouco quero selo. Vivamos imperfectos. Vale. Moi ben, isto vou deixar aquí este rabiño. Justame moito despois para decorar o prato e facer estas cousiñas. Xa me coñecedes. Nesas cousiñas un pouco conachiñas, sí. Justame moito meter eses pratos e que despois apetezca polo ollo. Que queramos tirar del dicindo pintaza, a por él. Iso. Aí comezamos ben, aí sempre comezamos ben. Vou no deixar torrar un pouquiño máis, ainda non está ben feitiña. E despois, cando misturemos co queixo, vale, está boísimo. Boísimo así misturar co queixo. Moi ben. Vedes, non? Xa temos aquí a cenoria. Collendo aquí volumen.
Unha culler e un pouquiño de millo. Aí está, para dentro, chega. Non lle vou botar máis. Coandro tamén vai para dentro. Primeiro picamos ben. Xa sabedes para picar. Pelixelo, coandro, que quede ben picadiño. Primeiro facemos así unha pelotiña. E aquí sí que temos que pararnos en facelo moi fino. A primeira picada é moi fina. Para que salga así picadiño. É onde temos que pararnos. Despois, a primeira máis importante de todos, a primeira picada. Dentro. O coandro tamén dalle un sabor moi especial, dalle ese toque que para cru xunto ca lima ou un zume de limón quédalle moi ben, sobre todo a marisquiños como son estes berberechos. Os berberechos todos para dentro. Todos para dentro. Ben. Que bon, que bon, que bon. Falta má ceboliña vermella que vai quedar aquí. Xa veres, así en medias lúas. Vale. Ceboliña. Así, esta naco vai me chejar. E para facer medias lúas, así. Esta para aquí. Cal é o sentido? Se facemos así, o que facemos é un corte en brunoise, porque vais nos desfacer completamente. Pero se facemos así, é cando mantemos os ariños, vedes, de cebola ben cortadiños. Moi finos, moi sutiles. Se non tedes vermella, a branca. É rica. Aparte de ser bonita, de engrandecer e de subir un prato a outros niveles, solamente en presencia, é moi rica. Así que, iso. Mira, quedoume aquí parte do pedúnculo, e o pedúnculo é o que fai que non se nos abra. Entón, agora, temos o chollo. Temos que facer o chollo. O que non fixemos nun principio. Moi ben. Vale. Pouquiño máis. Así. Estos que son os máis grosos, vounos deixar fora. Estos non os vou usar. Estes, sí. Quieto, ven para aquí, que te teño localizado. Estou mirando a ceboliña que teño aí facéndose. Eso é. Vale, aliño. Moi ben, vedes? Agora. Xenxibre. Un anaquiño pequeno. Chéjame con este, Este vai ser moito. Moito. Isto é demasiado. Por que? Porque vai en cru. Cando vai en cru, lalle un pouquiño máis no padal. Temos que andar con cuidado con el, Entón, o que vou facer é o seguinte. Mirade para aquí. Teño aquí o relador na pía, que vou no lavar. Eso, aí, co queixo fora. Secamos para que pelmace o menos posible. Despois colle humedade e a pelmaza moito. Cando hai humedade, como é o xenxibre, vamos ir co dediño, porque senón non cae. Temos que ir co dediño a apuralo. Vedes? Vedes como non cae? Listo, Onde está? Aquí. Chega, Non botedes máis. Senón vai a quedar moi picante. E os que non lle gusta así, pois non lle botedes. Ora, a mí vai me parecer moi gracioso. Así. Fora. Fora, fora e fora. Chile. Este non pica moito, sí que pica, pero, vamos, non é dos máis fortes, así que voulle botar enteiro. Se quitamos as sementes é onde máis pica, é onde máis está o picor.
Así que non vamos a metelas todas, meter algunhas así. Desde aí, aí te vai. Aí te vai. Ben, moi ben. Agora, vou facer unha cousa, vou ir ao forno, vou quitar o queixo, vou deixar que atempere, porque isto así quente non o poñer, encima da oblea. Vou a machucar o aguacate, antes de nada, o que falábamos antes, de que íbamos a meter este peixiño apagado. Teño o lume apagado, Aí. Vou recoller todo isto un pouquiño. Quédame o aguacate máis isto. E vémonos agora no chisquiño dun ollo. Ainda temos cousiñas que contarvos, Bueno, mirade, non nos vaiades, mirade, vedes como vai cambiando? Aí, vedes como vaise poñendo deste cor branco? Vese perfectamente, verdad? Pois por aí ven a historia. Vémonos agora, compañeiros e compañeiras. Agora. Ben, obleiña, remolacha, temos aquí o aguacate, que xa o teño triturado. Eu non salguei nin nada, O digo, eso vai para vos. Me refiro que o aguacate nin lle botei aceite ni nada. Por qué? Porque o de arriba vai caer para baixo. O de arriba vai caer para baixo. Xa sabemos como vai o conto, non? O da lei de gravedade, esas cousiñas. Ben, e aquí, agora, é cando lle metemos toda esta ensalada. Remetemos un pouquiño, que vai algún berberecho, por favor. E algunha cebola tamén. A ver, así. Arriba. Non vos preocupedes que queda así un pouco desordenado. Se ao final, o desorden é bo. Se ao final os feos somos os guapos. Somos os atractivos que lle digo. Anda, non te tires da moto, tira para adiante, meixeiras. Vale, un pouquiño de cebola. E isto vai aquí, para dentro. E como os facemos o de sabor a pizza? Bueno, mirade, que lle pega moi ben. Si a un botamos de alfábega, a outro, o que falamos antes, o romeu. Unhas folliñas de romeu, de orego. Orego. Así, en fresco. Cheira, está riquísimo. Cando temos así na horta, bueno, na horta que xa vedes, isto o temos nun piso. É dicir, non o temos porque non queremos. Siguiente, de tomate. Collémola de tomate. O único que fixen foi botarlle unhas pinguiñas de limón. Aquí, despois de cando cortamos, cando os din o chisco do ollo, diño unhas pinguiñas de limón e fixen a limpeza desto. Non fixen nada máis, Aquí, rompín unhos anacos de queixo. Gustaréme que estuveredes aquí para olir isto. Este queixo moi interesante, engrandece tamén, é un umami máis para un prato. Temos aquí a oblea e agora, con outro anaco de queixo, vamos rompendo e imos saborizando todo. E o único que nos queda é meterlle a outra erva, que neste caso é a alfábega. Me deixades aquí un chisquiño dun ollo, remato. Remato con estas cousiñas e falamos aí na esquiniña da mesa. Agora. Para petiscar cunhas obleas, podemos optar a poñer unha tixola ao lume cun rustrido de cebola, allo e pemento, todo cortado en brunoise. Fora do lume, incorporamos o atún. Por outra banda, relamos queixo e metemos no forno sobre papel vegetal a 160 graus durante 20 minutos. Para facer outra oblea, mesturamos a cenoria, a cebola, o coandro, o millo, o chile, o xenxibre e os berberechos. Aliñamos todos estes ingredientes e montamos a oblea cunha base de aguacate. Empratamos os dous sabores de obleas, engadimos unhas ervas frescas e listo para comer. Amigos e amigas, temos aquí unos petiscos de cuidado. Mirade, cando falamos de xogar ca comida, non falamos neste aspecto. Isto é unha oblea
Para mí é unha novedade. A partir de aí, con que cargamos? Con que podemos petiscar aquí? Aquí é onde xogamos de verdade. É onde nos podemos divertir moitísimo. E cando falo de divertir, non o digo por vos, o digo por min, para que me copiedes. Abride a neveira, abride as alacenas. Tedes aí esas latas que han de caducar as latas aí. E xa é difícil, Colledes os berberechillos, baixades. Que máis teño por aí? Pois teño un tomate, teño un allo, teño tal. Ese saltamos. Isto está carallo. Está moi rico. Bueno, é un dito, que sexe un feito depende de vos. Unha aperta, un bico moi grande, o sorriso sempre na cara. E ata outro día, amigos e amigas. Chao.